Benvindas e benvindos, moitas grazas por vir, moitas grazas a Vida Día Andel por acoller esta presentación, moitísimas grazas tamén a José Luis Méndez Ferrín e, por suposto, tamén ao autor por estar aquí hoxe con nós para presentar, en primeiro lugar, naturalmente, o libro de Anxo Angueira e, en segundo lugar, tamén a colección en sí. Eu vou falar un poquinho, moi breve, da colección e despois pasarei a palabra aos meus colegas aquí da mesa. Esta colección é unha colección que se chama Estudos Ibero-Románicos de Literatura e Traductoloxía. Publícase nunha editorial alemana que se sediada en Berlín e poderíades preguntar por qué se publican estudos sobre literatura galega precisamente na Alemanha e en Berlín. E, pois, diríavos, ben, é unha boa pregunta, sobre todo porque tamén encarece o prezo do libro, que é unha grande desvantaxa, pero a outra resposta tamén é que pois, os estudos galegos xa dende hai moitos anos non teñen a necesidade pois, de sair do país. É, naturalmente, pois, necesario, imprescindible que se publique en Galicia, non? Pero isto tamén é algo que xa se fai, que xa se leva facendo dende hai algunhas décadas, pero é tamén moi importante que pois, esteamos presentes pois, nos grandes centros, digamos, de estudos románicos europeos en primeiro lugar. Escollemos pois, esta editorial de Berlín por varias razóns, unha delas porque está situada, digamos, realmente no corazón de Europa, que ten posibilidade pois, de divulgar, digamos, os nosos libros non só, digamos, no ámbito pois, que é xermanófono, onde hai moitos centros de estudos ibero-románicos, pero tamén a Polonia e outros países, digamos, do este da Europa, onde os estudos hispánicos e románicos en xeral pois, teñen dende hai moitos anos pois, viven un momento, digamos, de auxe. Despois tamén ten unha capacidade de distribuílo pois, nos ámbitos anglófonos, Reino Unido, etc. Entón, digamos, ese foi un dos motivos, non? Ese motivo, digamos, de internacionalización dos estudos galegos, tamén un pouco motivado pola nosa colaboración, xa dende hai moitos anos, coa Asociación Internacional de Estudos Galegos, as moi boas experiencias que tivemos pois, a través deses congresos que se levan realizando pois, xa dende os anos 80 e que deron como froito, digamos, un enorme interese que se vive pois, hoxe en día pois, non só en Centro Europa, pero sobre todo tamén no Reino Unido polos estudos galegos en xeral, non? No Reino Unido, por exemplo, nos últimos anos temos moitísimos investigadores e investigadoras novas que pois, traballan con pois, moita intensidade, digamos, sobre ámbitos da literatura galega. Entón, comezamos, digamos, a editar unha serie de libros, pois, que nun primeiro momento pois, se editaron pois, en capa dura, que evidentemente encarece o libro, pero con iso tamén queríamos pois, dar un certo nivel pois, á colección, non? Os vindeiros volumes pois, xa sairán con capa blanda, xa sairán algo máis baratos, evidentemente, non? Pero queremos manter, digamos, a exigencia, digamos, o estilo e a estética da colección. É unha colección pois, que practica unha revisión por pares, ou seja, que todos os volumes que se presentan, digamos, a colección van ser enviados a revisores que teñen que dar o seu visto e prace ou propostas, digamos, de corrección antes de que un traballo se publique. Evidentemente é libro académico, pero aínda así pretende pois, incidir, digamos, en temas importantes, novos, orixinais. O primeiro volume pois, era sobre Lupe Gómez, que combinaba estudos de traducións. O segundo volume pois, incidía sobre o tema, digamos, da nación, do imaginario literario en Galicia, e o terceiro volume que apresentamos hoxe, das copras de Sarmiento aos cantares de Rosalía de Castro, de Anxo Angueira,
é un volume que nos propón unha revisión da periodización e da historia da literatura galega en xeral, en concreto do Resurdimento. E con iso xa me gustaría pasar a palabra en primeiro lugar a Xosé Luis Méndez Ferrín. Moitas gracias. O problema da historia da literatura é moi complexo, non vou... A teorización da historia da literatura é moi complexo e non vos vou molestar demasiado. Ten unha tendencia a historia da literatura de cada unha das linguas literarias que existen, polo menos que eu coñeza, ten unha certa tendencia a esclerose, a ficar acartonada e a non modificarse nunca. Por exemplo, La pícara Justina, que é unha das mellores novelas españolas da historia, tivo a má fortuna de que non lle gustou a don Marcelino Menéndez Pelayo e entonces nunca entrou nos programas do bacharelato antigo, cando se estudiaba literatura española, non se estudia tanto, e ocupou un lugar casi que exclusivo na súa época en Lazarillo, que é unha excelente novela por outro lado. En Francia foi Lanzón, seguido por Truffaut, en Portugal Méndez dos Remedios, Cirino de Figueiredo, pero na literatura castelán foi don Marcelino Menéndez Pelayo, un autoritario suave, as revolucións estas suaves que se están promocionando no mundo, pero que fixo que a xente pensara que aquí en Galicia foi, como demostra Anxo Angueira no libro que vimos presentar, foi Carré Aldao. A historia da literatura galega é según a contou Carré Aldao, a que nós aceptamos, a que están nos libros de texto, bueno, é contra a que nós nos rebelamos tamén, evidentemente a de Carré Aldao, posto que a de Fernández del Riego ou a de Carballo Calero, que el asinou con B e con 2 L's, na época, non sei como pronunciarlo agora, a de Carballo Calero e a de Francisco Fernández del Riego, evidentemente, siguen o esquema de Carré Aldao, como demostra de unha forma nítida este libro. Ainda que só fose por eso, xa era, desde o meu punto de vista, un libro moi valioso. Aquí hai un tema central, que cando nace a literatura galega contemporánea, cal é o punto de partida da literatura contemporánea, galega contemporánea, evidentemente, xa tamén queda demostrado neste libro, espero que para sempre, que nace dunha obra literaria que se chama Coloquio de, non sei, 40, nunca me acuerdo, 40 rusos, como... 24 rusos, sí. E o ano é 1740. Do Padre Sarmiento, que é un texto literario que, como tamén se di neste libro, para captar a benevolencia do autor, o único que fixo, o autor do lector, fixo captar a violencia dos seus detractores, claros ou difusos. Di o Padre Sarmiento, máis ou menos, que o que queren facer é unha demostración de como se usa o galego, é unha especie de catón para a aprendizaxe do galego, que pon moitas palabras e exemplos, e algúns toman a palabra a Sarmiento e efectivamente din que é un texto ancilar, que sirve de servicio, de criada, de tal, para aprender o galego. E o que era, nun principio, unha demostración probablemente de humildade do Padre Sarmiento, que non era calquer cousa menos soberbio, como ocurre habitualmente cos sabios, entre as sabias.
non se tiña por grande cousa no mundo. E entón, aquí acontece que se fixo caso ao Padre Sarmiento, e entón, esa obra pois non aparece como o que é a obra fundamental da literatura galega contemporánea. A literatura galega contemporánea nace no coloquio. Xa non hai máis dúbida disso, verdad? Porque non hai outra obra no século XVIII dese volumen escrita en galego en esa época que se propoña como literatura galega. Se houvese outras poderíase discutir. Neste libro aceptas esta tese, deféndese esta tese con moita forza diante de outras posicións, e faime acordante do día en que na Academia Galega se decidiu darlle o Día das Letras Galegas ao Padre Sarmiento. Como eu estou relevado do secreto académico, podo dicilo. Pecado que non o pecado, evidentemente. Cando se propuxo o Padre Sarmiento, houve quen dixo, pero ese home non escribiu nada en galego. Evidentemente, escribiu en galego unha única obra, que son as copias. E esa obra non ten relevancia. Sin embargo, tive ocasión, o concederlle o Día das Letras Galegas a Padre Sarmiento, dio ocasión para que se reflexionase sobre el, e o que xa se pensaba que estaba totalmente acabado, que se coñecía xa todo o que Sarmiento escribira sobre ciencias naturais, sobre filoloxía, sobre lingua, todo eso estaba suficientemente recoñecido. Aínda que hoxe non existe unha edición crítica das obras do Padre Sarmiento, porque este é un país así, non existe. A maior parte da obra do Padre Sarmiento sigue inédita desde o punto de vista da imprenta. O sea, a pesar disso, falouse moito, a propia Academia fixo 2 actos, en Vilafranca do Bierzo e outro en Pontevedra, no que evidentemente se chegou ao mundo de moitos aspectos do Padre Sarmiento. Un deles que se tocou, e correspondeume a min, por eso estou a falar diso, tocar foi o tema do coloquio de rústicos. Ben, penso que eu era un ignorante chegado nese momento, era un ignorante que lera o coloquio de rústicos a correr e lera o coloquio de rústicos dominado polo prexuízo dos historiadores da literatura anteriores a min. É tan poderoso e tan tiránico o dominio do tópico, e resulta tan cómodo deixarse levar polos tópicos que ás veces facemos realmente o parvo, falamos por, como se dice castellano, falamos por boca de ganso, e nunca mellor dito. Eu puxime a ler e a estudiar o coloquio e descubrí un universo novo. Eu lera o coloquio, sin dúbida, pero non o lera como teña que ler. E entón descubrín ali varias cousas, unha que é a primeira vez, unhas literarias e outras non literarias, unhas de carácter político no sentido amplio da palabra e outras de carácter histórico-literario. É dicir, no coloquio está a primeira proposta de ortografía galega regularizada, distinta da castelán e distinta da portuguesa. Xa houve que no dixo por ese
medio tempo, creo que Mariño Fernández, pero ni siquiera sabía iso, non o lera. Isto naturalmente correspondíase cas ideas de Sarmiento sobre o galego, que son que o galego e o portugués, que o galego non é o portugués, pero non que haxa un galego portugués diferente, senón que o portugués depende históricamente do galego. O portugués é unha excrecencia do galego. Iso é o que pensa o Frade e aplica a ortografía conscientemente, ainda que con dúbidas, segundo vemos nos manuscritos. Aparecen elementos como a paisaxe galega, por primeira vez na literatura, aparecen tópicos como pode ser o da emigración dunha forma central na obra, aparece a muller, pero non calquer muller, senón a muller traballadora, a muller asalariada, a muller pobre, a muller de Fun de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, é dicir, a pobre, non as de Muros que eran moi fininas, a pobre. Aparece unha absoluta falta de respeto á institución monárquica. Contase como se lle abren as tripas e como se lle fai de forma que nos fai prever a Valle Inclán, sin dúbida, a momificación, ou como se chame, do rei Felipe V. Ou seja, Felipe V, que foi o que privou de liberdade a Cataluña, recorda o arzobispo, aquí, neste libro da Xonqueira, o arzobispo López Peláez, e a todos os povos de España dos seus foros e tradicións, e plantou o centralismo. E iso non o inventou máis, é verdade. Pois aí aparece ridiculizado o rei, ata o momento en que morre o rei. Ah, mon Dieu, a máis fala en francés cando está morrendo, para que nos riamos do rei. De maneira que unha certa tendencia radical e republicana da literatura galega está aí. Está aí a gaita, por primeira vez. Na nosa historia, por primeira vez aparece a gaita. E non só aparece a gaita, senón aparece a zanfona. E non só a gaita e a zanfona, senón que aparece a muiñeira e a jota, baixo o nome de chouteiras. E por si fose pouco, o tópico dos galegos comedores de marisco está aí tamén. Comen tanto marisco nesta... Son os pobres os que comen, non como actualmente. Comen tanto marisco na chanda parafita que crean un choque moldi, como se en danés, uns restos de cociña arqueolóxicos, que é un concheiro ali no alto do Monte da Fracha, onde eu xurgo que isto existe. Ben, esta obra circulou, pero circulou baixo especie de manuscrito, non como obra escrita, como o resto dos textos de Sarmiento, e como moitas outras obras da época. A idea que temos nós de que todo vai con facilidade a imprenta no século XVIII aínda non era así. Para chegar á imprenta era bastante difícil e había unha forma de difusión dos textos que era manuscrita. Circulou como manuscrito. Ben, entón, este libro de Anxo Angueira explícanos como e demóstranos como isto que lle estou dicindo a vostedes é verdade, e o fai de unha forma máis completa e máis detallada, é absolutamente irrebatible. De maneira que existe, a partir de agora, unha nova visión da historia da literatura galega. A historia da literatura galega non nace
con Rosalía de Castro, por suposto, non nace antes con Pintos, ni siquiera nace antes de Pintos cos textos de Pardo Andrade e cos textos político literarios da Guerra de Independencia das loitas liberais, senón que nace moito antes. Nace co Padre Sarmiento, nace co coloquio. E a pouco que nos paremos a estudar o século XVIII, veremos que iso é absolutamente certo. Cornide, de quen se fala aquí fartamente, escribe en galego, defende o galego, é dicir, as xeracións seguintes no XVIII, o Padre Sarmiento, porque o Padre Sarmiento era moi bello para Cornide, e para María Francisca de Isla, a escritora esquecida en galego do século XVIII. Naturalmente, todos esos dependen de Sarmiento. Chega un momento, porque Sarmiento, decía eu, é un home bastante das primeiras xeracións do XVIII, non tan bello como Feixóo, pero case. É da mesma idade que Voltaire. E leu a Locke, e leu a Bacon, e estaba no mundo contemporáneo en materia de ciencia e en materia de filoloxía, desde logo, e de lingüística, estaba perfectamente no mundo da ilustración, non da ilustración española, nin da ilustración inglesa, do empirismo inglés da xeración anterior, e da ilustración francesa e o enciclopedismo. Este é o Sarmiento que aparece aí. Ahora ben, isto sabíase, pero o que hai que decir a partir de agora, e eu estou disposto a participar en campañas, con pancartas, e decilo, donde faga falta, é que a literatura galega contemporánea nace no coloquio de Sarmiento. E as xeracións seguintes no século XVIII xa escriben en galego con tranquilidade. Eso dos séculos oscuros, quen o inventou? Quen? Eu quixera saber quen o inventou. Non, é por curiosidade, porque non sei onde procede. Séculos escuros, o século XVIII, un século escuro, se é a luminosidade mesma en Galicia e toda Europa. Padre Sarmiento sabe todo o que está ocurrindo no mundo. Sabe perfectamente que a lingua galega ten que ocupar un lugar nun mundo que non é aquel en que están aínda de forma definitiva. A seguinte xente que vive en Galicia naquela época que escribe, pois digamos, o máis relevante no plano puramente poético é o primeiro cura de Fruime, que non goza unha grande inspiración, pero a mí gustaríame saber cal é o grande poeta, verdadeiramente poeta español ou de outros países nesa época, nesa parte do século XVIII, hasta que non chega o romantismo, non nos hai. Cura de Fruime é inexplicable o cura de Fruime sen o exemplo das copas de Sarmiento, como é inexplicable Cornide, como non podemos imaginarnos esa figura maravillosa, María Francisca de Isla, da cal só coñecemos un poema, porque os mandou romper a súa morte. Parece que é unha manía que tiñan algúns escritores e escritoras de non permitir que se transmitisen os seus manuscritos. Salvouse un porque o conservou con Cornide e está en galego. O sea que tan oscuro non era aquilo, e entre outras cousas porque fora iluminado por Sarmiento. Ben, a transmisión durante todo o século, demóstrase neste libro que a transmisión durante todo o século XIX existe. Lese as coplas de Sarmiento, despois, cando ven a xeración anterior a Murguía, o grupo de Pontevedra fundamentalmente se editan, o grupo de Pintos, Xosé Benito Amado, pois ven o bispo López Peláez, que todo o mundo coñece
as coplas. E Rosalía coñece as coplas. Non sería concebible a Rosalía de Castro do Cantares Gallegos. É dicir, a personalidade literaria que simboliza a nación galega e a literatura galega, que Rosalía de Castro é unha personalidade feminina. Eso non ocorre en ningún país do mundo, non? Só que ocorre. Todos teñen o seu Camões, o seu Cervantes. Galicia ten Rosalía de Castro. Tamén é curioso que o padre Sarmiento, no século XVIII, moitos anos antes de que nacéramos a voz de Rosalía de Castro, sostivese o primeiro e dunha forma nítida que a poesía popular galega é obra das mulleres. E así se vai atando un fío detrás de outro fío. E se seguimos turrando os fíos non terminamos nunca. Este é un libro magnífico, un libro que polemiza contra historiadores da literatura e polemiza contra historiadores do nacionalismo galego, sobre todo contra Xusto Garamendi, que pretende condenar o padre Sarmiento polo delito de ser reaccionario e de ser pro, como di, pro feudal. Sí, feudal. Estamos no século XVIII, estamos no despotismo ilustrado e os intelectuais con pensamento real transformador da sociedade o único que podían facer era a ciencia e o único que estaban facendo era a ciencia. Non sei se hai algún máis revolucionario que o padre Sarmiento na Península Ibérica, non o creo, porque o Carballo, como lle chamaba padre Sarmiento sempre así, despectivamente, Carballo con B e dúas L's, o Marqués de Pombal, era Carballo, era seu apelido, para o padre Sarmiento observa con atención as medidas contra as ordes religiosas, fundamentalmente contra os jesuítas. O Marqués de Pombal di nunha carta ao seu irmán: por aí están indo os ventos, por aí están yendo los vientos, y cuando las barbas de tu vecino velar, por las tuyas a remojar. O padre Sarmiento era consciente de que había unha tendencia no mundo que probablemente que sin dúbida primeiro foi despótica e ilustrada e despois estoupou na Revolución Francesa. Ben, pero o padre Sarmiento é un revolucionario, aunque sei que é o fundador da literatura galega e o fundador do proto ou do nacionalismo galego. Non hai dúbida. Todo o que hoxe, todos os anos de literatura galega que se foron sucedendo os séculos xa desde a época de Sarmiento até os nosos días, os eixos temáticos da literatura galega son os dese libriño longamente desprezado, esa testillo aparentemente insignificante, pueril, como él decía, que é o coloquio de Erósticos. Aquí se demostra. De maneira que estamos en tempos de mudanza da concepción que teñamos da literatura galega, e a veces as cousas non son como parecen. Moitas gracias. Moitísimas grazas, amigos e amigas que vides hoxe esta presentación. Moitísimas grazas a Librería Andel por nos acoller. Todos os meus traballos de investigación literaria obedecen á miña condición de profesor.